intervención de Xavier Blanco, que é unha persona que teño que confesar a que temos unha admiración que vai xa na devoción. Eu coñezo que hai un tema que nos tocou que se chama Pasa Marrúa, que se alguna vez me tedes que facer unha homenaxe, Pasa Marrúa. É o segundo tema do disco, xuro, Pasa Marrúa. Indudablemente, vedes que Galicia é unha potencia indudablemente da creación. Xavier Blanco nos ten demostrado como é posible que sexamos do noso tempo, que sexamos da nosa memoria e neste caso sexamos capaces que con esos instrumentos pobres deitar a delicia melancólica destas gaitas de cana. As miñas deizóns xa me explicou. Entón, non vou a falar nada máis que dunha cuestión que sí me preocupa e que creo que obriga en nome dos compañeros e compañeras de editorial expresado. Vedes que somos un equipo, que somos un equipo que continúa a súa navegación con rumbo sereno, a pesar de que hai alguna tempestade do marco no que levamos moitos anos insistindo insatisfactorio de como está regulada o modelo de gratuidade por préstamo en Galicia, pero da que non vou falar porque creo que este non é o ámbito nen o momento adecuado. Pero a pesar de esas dificultades que temos, pues continuamos con rumbo sereno, con firmeza e sobre todo cada vez máis convencidos de que a edición é unha conversa constante con o noso tempo. E o tempo no que estamos non é o tempo ni de hai 5 ni de hai 10 anos. Eu levo bastantes meses insistindo en que xa estamos inmersos nunha nova literacidade, nunha nova forma de entender a lectura e a escritura que é característica da sociedade da información. En esa línea, pois, a editorial ten que iniciar a súa deriva, preparar o seu xeito de continuar a conversa que iniciamos hai 28 anos cando pretendíamos que Xerais fose un instrumento de organización cultural e literaria para Galicia. En ese sentido, para o próximo ano, pues, queremos anunciar que estamos dispostos a continuar a renovación do noso catálogo, a iniciar un proceso de apertura cara ao espazo da edición electrónica para renovar tanto o debate cultural en Galicia. A pesar de que temos hoxe unha industria editorial moi potente, máis potente seguramente que nunca, seguramente o debate cultural aínda non está á altura e coa profundidade da ferramenta coa que contamos. Neste sentido, eu creo que temos máis ferramenta neste sentido que ambición. Eu propoño, como responsable dunha empresa editorial galega, que os editores galegos e os membros de todo o sistema literario recuperemos a ambición que precisamos. O próximo ano este premio chegará a súa 25ª edición, 25 anos de Xerais. Os Xerais foron creados pola figura inesquecible de Luis Mariño, a quen tamén rendemos homenaxe un ano máis. Al ano 84 fallouse un premio que recibiu Carlos Rigosa por Crime en Compostela. Moitas ou algunhas das persoas que estabades naquela noite afortunadamente estades aquí acompañándonos e compartindo o noso proxecto. Nos queremos que o próximo Xerais, que tamén queremos realizado aquí en San Simón, creo que atopamos un
un espazo fértil, un espazo euforizante de, sabedes que é o vento que nos recibe sempre cando embarcamos, e despois xa con ese efecto pedramor, como diría Fran Alonso, abozado pola manusía da ría, pois estamos preparados para unha noite como a de hoxe. O próximo ano queremos que o premio non pase desapercibido, queremos presentar algunhas novedades e quedades emplazados a celebrarlo. E xa por último, eu quero facer un rapidísimo listado de agradecementos que xa Celia expresou. O primeiro agradecemento ten que ser, lógicamente, a representante da Consellería de Cultura, Pilar Deslantes, que a Consellería de Cultura é a nosa anfitrioa, que nos abriu un ano máis por terceira edición consecutiva as portas da illa e que sufraga os custes do traslado do barco, e nesse sentido, as nosas leccións e agradecementos. Tamén queremos expresar o agradecemento ao Concello de Grandela, a Dora Braguera, que nos ten axudado como nas edicións anteriores, a Gloria Rodríguez López, a representación dos responsables da Fundación Caixa Galicia. É moi importante para o noso apoio de Caixa Galicia, que entendeu unha institución privada o noso proxecto de convocar un premio de literatura juvenil sufragando a totalidade da súa adaptación, e isto creo que debo de salientalo. Tamén teño que agradecerle a Teresa Moure que nos fixera este agasallo da Revolución polas palabras. Ela hoxe tiña que estar en Mallorca, tiña un compromiso desde hai uns meses, e modificou por estar con nós, facernos este agasallo. Ela díxome que si a editorial iba a avalar un texto como dela, e que o texto de Teresa Moure no noso proxecto, non estamos noutro proxecto. Tamén temos que agradecer, como sempre, os tres xurados de que meterse nunha experiencia como esta. Eles algún día debían de mellor que eu agradecerles, de falar. Eu creo que é algo que, como é das innovacións que podemos introducir, que os membros do xurado tamén falan da súa experiencia. Son moitas obras, este ano casi chegamos ao centenar de obras como edicións anteriores. Son moi pouco tempo, podeis descomprobar o rigor con que as obras son valoradas e avaliadas, e nos sentimos orgullosos e en débeda con todos vosotros. Tamén temos que agradecer a todos os compañeros que nos acompañan hoxe, os compañeros editores, aos compañeros libreiros encabezados polo presidente